que están especialmente afectados. Aquí segue a xente moi preocupada, os veciños están aquí, achegaronse ata aquí, pero todo o mundo respecta moitísimo os labores e os límites que marcan os corpos e as forzas de seguridade. Continúan chegando feridos e o principal agora, aparte deses labores de traballo no interior dese tren, son os feridos, esas persoas que ainda non podemos cuantificar, que ian no interior deste tren procedente de Madrid Chamartín e Sealvia con destino Ferrol, un tren que parece ser que viña cheo e que continúan sendo evacuados. As ambulancias están en Ringleira, xusto creo que está desvendo agora neste momento, están preparadas para poder sair e evacuar eses feridos que están máis graves, como dicíamos, tamén salientar esa colaboración dos moitos pasaxeiros afectados e dos que sí que están afectados, porque aínda xente con sangue está pendente, está colaborando en todo o que lle piden. Son os datos que vos podemos dar neste momento. Parece ser que tamén se está tratando esta zona afectada. A ministra de Fomento, Ana Pastor, que está acodendo ata esta zona. Non sabemos nada máis, os traballos continúan arreo, a situación parece ser que está moi controlada, porque hai un traballo moi organizado, pero unha situación ben difícil, Manuel, porque aínda non sabemos estas causas e as imaxes, como te di, son arrepiantes e impactan realmente ver estes vagóns afectados xusto no socarón, emborcados nestas vías da alta velocidade xa a uns 3 kilómetros máis ou menos de Santiago de Compostela nesta noite previa ao Apóstolo. Dende logo que é impresionante ver esas imaxes aquí na televisión, ten que ser tremendamente impresionante as imaxes que están a ver ali en directo os nosos compañeros e todos os que están a traballar ali no rescate de todos estes